Amigas e amigos, xa temos conseguido un obxectivo nesta campaña, o primeiro obxectivo que tiñamos, e é que o Partido Popular non vai a gobernar, o señor Rajoy non vai a ser presidente. Xa está conseguido, non teñen nada que facer. Non teñen nada que facer. E o temos conseguido entre todos. O BNG tamén prestou a súa colaboración e puxo o seu grao de area nesta campaña para que a día de hoxe absolutamente todo o mundo, non só en Galiza, sino en todo o Estado español, sepa que o Partido Popular ten perdidas as eleccións. Nós tamén puxemos o noso grao de area, porque é certo que Zapatero lle ganou a Rajoy no debate, pero aquí quen lle ganou ao PP foi o Bloque Nacionalista Galego. Temos conseguido o primeiro obxectivo. O Partido Popular non vai a gobernar. O señor Rajoy non vai a ser presidente. Agora temos que conseguir o segundo obxectivo. E o segundo obxectivo tan importante como o primeiro é que Galiza este presente, que Galiza teña máis peso, que haxa un BNG decisivo en Madrid para que Galiza sexa respetada. E esa é a labor a que vos chamo a todos e a todas. Non se pode perder un só voto. Todos os votos para o BNG, para que Galiza sexa forte, para que Galiza sexa respetada, para que Galiza teña futuro. Todos os votos para o BNG. O noso nacionalismo é un nacionalismo do povo, é un nacionalismo da xente humilde, da xente que traballa todos os días por sacar a súa familia adiante. O nacionalismo galego nunca foi un proxecto político para as élites, para buscar privilexios. Sempre foi un proxecto político integralista. O noso nacionalismo é o nacionalismo do povo, é o nacionalismo dos pobres, é o nacionalismo dunha Galiza que o único que pretende é que ser escoitada, unha Galiza que precisa ser dona de sí e ter o peso que lle corresponde no conxunto. Atopámonos con xente que nos decía que cando se enterou que o Bloque Nacionalista Galego eran responsables de determinadas consellerías, levaron as mans á cabeza pensando que iba a pasar a partir de agora, e resulta que algunhas desas persoas consideraron que era necesario que dixeran en público que nunca na Galiza, até que gobernou o BNG, hubo o empuxe que hubo nestes últimos 2 anos que o Bloque está no goberno galego.